Operación Pijama de corazón, zapatillas violeta, bata de lunares. Entrei e o camareiro parecía facer o convite en serio, e as mulleres seguían sorrindo mentras me chamaban con acenos divertidos. Dentro, berros e risas, e o lido a peixe ben cociñado. «Ben, senta con nós», dixo unha das mulleres que vira a través da fiestra. Non había demasiado sitio na mesa, pero uns áxiles movimentos das comensais deixaron o oco suficiente para poder estirar un brazo até as sardiñas que non poideron vender pola mañán. «Colle, colle!», dixo outra das mulleres achegándome a bandeixa de aceiro inoxidable cas sardiñas tostadas e os grans de sal gorda derreténdose no aceite quente dos bordes. Collín unha das sardiñas e puxena sobre un anaco de pan que arrecendía aínda máis que as sardiñas. Miráronme fixamente ata que dei o primeiro bocado, e daquela brindaron compracidas mentras unha botaba un pouco de viño para min. Unhas cuantas sardiñas e algún vaso de viño despois, ría e falaba confiada das cousas sinxelas. A comida ia e viña e a xente viña pola nosa mesa a comentar as últimas fazañas do tute. Un acordeón comezou a soar e algúns mariñeiros arrancaron a cantar. Eu miraba con preocupación o anoitecer a través da fiestra. «Sonche vellas cancións mariñeiras», dixo unha das mulleres. «Xa as aprenderás, sempre cantan as mesmas». Ela pensaba que o meu desencontro viña por non seguir o ritmo da música. As luces prendéronse e a xente seguía entrando e saindo. Nunha desas entrou Froilán. Parou a falar cunha muller que saía. Falaban amigablemente, aínda que el parecía preocupado e ela darlle azos. Mirou para a nosa mesa, viume, seguro, pero seguiu falando ca muller ata que ela marchou. Despois foi cara á barra e mezclouse cos homes que cantaban. Cando as cancións se foron esgotando e non había máis que comer, as risas foronse apagando. O camareiro recollía as mesas de fora apilándoas a carón da fiestra. Algunha das mulleres marchara, outras insistían en que quedase, pero cada vez había menos xente e facíase máis inevitable cruzar miradas con Froilán. El seguía enfadado, e a min dábame medo achegarme para explicarlle o que non fixera. Marchei aproveitando que saía un grupo de xente, botei unha última ollada á barra. Froilán xa non estaba. Na pensión todo era silencio. Abrín a porta da habitación e prendín a luz. No chan, pedindo atención, había un sobre branco, como da outra vez. Abrino esperando unha nota igual de clarificadora que a anterior, un «Cuidado!» ou cousa semellante, pero non, esta vez había máis que ler, máis que entender. Diante de semellante maraña de letras, pensei que igual me pasara cos vasos de viño, que as sardiñas pesaban no estómago e o cansancio nos ollos. Volvín a meter no sobre e, sen forza sequera para soltalo, tireime enriba da cama e dormín. O helicóptero parou nun sitio desolado. Unha canteira abandoada, ao borde dun precipicio que convidaba a un lago artificial, inmenso. A muller con pinta de personaxe de cómic de culto baixou. Damián quitou os cascos e miroume. «Baixa», ordeou. Movínme con dificultade, mirei fora. O aire era frío, o silencio aterrador. A muller miraba ao fronte ao borde do lago artificial. Damián saíu do helicóptero, pero non se moviu do seu carón. Estirei os osos. Mirei a Damián, que estaba de costas a min, apoiado no helicóptero. Mirei a muller militar, parecía distraída. Comecei a andar en dirección oposta a ambos. Eles non se decataron, e andei máis rápido, corrín. Non había nada, só pedra pelada e acantilado. De súpeto, a muller militar con pinta de personaxe de cómic de culto apareciu diante de min. Mirei atrás buscando unha saída. Non me movera nin 20 metros do helicóptero. Damián miraba a muller. Ela colliume de novo polo pescozo e arrastroume ao borde do precipicio. A auga estaba máis abaixo do que parecía de lonxe. «Paréceche ben aquí?», preguntoulle a muller a Damián. El fixo un xesto positivo coa cabeza. Tiña unha mirada indiferente, incómoda. A muller miroume cun lixeiro aire victorioso. Sacou a pistola e puxeme na cabeza. Eu miraba a auga, tan abaixo, tan transparente. Bum! Acabouse!